León do Muíño, sabes? Sí. A pala, que chamaba pala dos mouros. Pois, unha da Pene de Souto, daba en Costraga. Estaba? Andaba en Costraga, ali nun sitio que chama Costraga. Ah, Andaba ali coas vacas e había unha cerdeira, moi... Se era a cerdeira, bueno, daba cereixas. Entonces, ela, de que tiña o pelo moi largo, andaba coas vacas ali. Entonces, unha das moras, pois subía por onde ela e peinábala. Entonces, un día que lle dixo que tiña que subir á cerdeira para lle dar as cereixas. a mora. A mora, sí, a mora dixo a outra. Xa. Peinaba a mora. Entonces a outra que dixo non, que ela que se quería comer as cereixas, que subira ela arriba, que as comera, que pero ela que non lle subía. Entonces, claro, a laia engañou, levou unha para a pala da moura e mataron. Ai, Jesús. Entonces, claro, os pais foron a buscando, Mariña, Mariquiña, Mariña, Mariña. Entonces, contesta en la mora, Mariquita parlanchera está cociendo en la puchera. Ai, Dios, cocieron. Claro, cociendo la comiana. Nossa, Ai, pobre. Pero eso foi verdad. Non. Eso será é unha... piada, porque debe ser Ah, piada. Isto vai Cuántos ser... moros estaban aí, vaite tú a saber o que facía. Esa aí é... Xa vi. Mariquita parlanchera está cociendo en la puchera.